Ola, boa tarde. Todas as miradas están postas esta tarde no desembarco do Ondius. Entre os seus pasaxeiros está Ricardo, un galego de cariño, Andrea. Sí, efectivamente, sabemos que Ricardo Evia, o ornitólogo galego que vai a bordo dese buque, continúa asintomático e que evoluciona de xeito favorable. Aquí en Cariño o seguimento é máximo, xa que Ricardo é un veciño moi coñecido e tamén moi querido. En Cangas, un paso de peóns perigoso preocupa seriamente a veciñanza que ten que facer uso del da cote. A pouca visibilidade do paso situado a carón dun triplo cruzamento e a velocidade a que circulan moitos vehículos fan que se reclamen medidas adicionais de seguridade. Ben do cambio do rasante, sénteme ben moi embalada na zona de Cangas, hacia Aldán, hacia Oio, e claro, atopaste aquí o paso peatóns que non é moi seguro. Un bateiro conseguiu o soño de convertir unhas terras ermas na fonte da primeira produción de aceite de oliva colleitado en Boiro. É unha primeira colleita de 190 litros de especies autóctonas de Galicia que agardan vai a máis nos vindeiros anos. En restaurantes e tendas do Barbanza xa presumen de aceite de oliva. É unha colleita moi limitada, pero a verdad que estamos moi contentos ca calidad, que é polo que apostamos, diferenciarnos nas variedades autóctonas, a calidad e o clima atlántico que lle aporta un carácter moi definitorio. E Redondela está de celebración esta fin de semana. Festexan o seu ouro negro, o choco, Xoel. Sí, un produto, Alberto, do que tanto cociñeiros como clientes coinciden en sinalar a súa excelente calidade, tamén o seu excelente sabor e do que están gozando, como poden ver detrás de min xa centos de asistentes a esta edición número 39 da Festa da Exaltación deste produto. Preparado de distintos xeitos, a plancha, na súa tinta, tamén en empanada, son os xeitos nos que se pode gozar deste produto nunha festa que está ademais declarada como de interese turístico de Galicia. Un veciño de Cariño, no norte da provincia da Coruña, é un dos pasaxeiros do Ondius que terá que estar en corentena varias semanas. Chámase Ricardo e é ornitólogo. Na súa vila está Andrea Otero. Sí, efectivamente, sabemos que Ricardo Evia, ornitólogo galego que vai a bordo dese buque, segue asintomático e tamén evolucionando de xeito favorable. Foi el mesmo quen dixo que tanto el como os seus compañeiros están ben, agora están á espera de chegar a Canarias, onde un avión militar vai trasladar os 14 pasaxeiros españois a Madrid a facer corentena no Hospital Gómez Ulla. E aquí, en Cariño, o seguimento do caso é máximo e a pesar de que a meirande parte dos veciños non quixeron falar por respecto de familia e tamén por descoñecemento desta enfermidade, queren enviarlle a Ricardo o seu máis pesar. Aquí está bastante cerca el tema porque es un vecino de aquí. Ahora, según tengo entendido, hoy se lo llevan ya para Madrid y que todos están bien. Entonces, no sé, encuentro que es una alarma que no es tan necesaria, pero bueno, ahí está el tema. Pero un chaval maravilloso, nunca nada se falou del mal, ben si, non é como se collera outro. Os veciños de Almoite, en Baños de Molgas, no centro da provincia de Ourense, levan meses celebrando a misa no forno comunal da aldea. Escoitaron ben. Unha medida extraordinaria que tomaron despois de que un vendaval afundira o tellado da súa igrexa en marzo do ano pasado. O templo, cheo de cascallos, segue pechado e agardando como os veciños a que comecen as obras de restauración. Coidan que deben empezar canto antes, porque a lona que cobre o tellado non é dabondo, din, para evitar que a igrexa se siga deteriorando. O 19 de marzo do ano pasado, parte do tellado da igrexa de Almoite veuse abaixo. Fixo bastante aire, pero había unha cigüeña que había 2 anos ou 3 que estaba aí criando, xa tiña un nío que metía medo e había un pilote de pedra ao lado, e caeu o pilote, caeu o nido da cegoña, e tumbou todo, e tumbou o tellado, e tumbou todo. O tellado caeu por riba do altar, os bancos e os retablos e a igrexa quedou chea de entullo. Decidiuse pechala e cubrir o tellado cunha lona para evitar que entrara auga, unha medida que os veciños din non é dabondo para evitar que os danos vayan a máis. As obras están adjudicadas, hai unha empresa que a acolleu
que leva aí non sei canto tempo e non vemos que empece nada a traballar. Non sabemos, pois, por que, se faltan permisos, se é que a empresa está moi ocupada e non pode ocuparse, non o sabemos. O que vemos é que todo se está deteriorando, que isto parece máis que unha igrexa, parece xa unha selva, e non sei, queremos unha solución. O forno situado a carón do templo converteuse así en igrexa accidental, onde o párroco oficia a misa cada semana. Era algo temporal que os veciños ven como se prolonga no tempo e que cada vez os ten máis desgustados. Din que este non é o lugar axeitado para as liturxias. Solo que lle arreglaran o tellado, que pudésemos, non sei, algo, pero non se ven trazas de nada, estamos, a verdad, que desesperados. Porque o sábado mismo hai unha comunión, estaban con toda a ilusión de facela aquí, pero xa, claro, temos que ir a Molgas ou aos Milagros, porque no forno non hai sitio para nada. Din que non entenden como é posible que máis dun ano despois a igrexa siga neste estado. Por iso piden unha maior implicación do bispado para que as obras comecen canto antes. Eu era moito de ir á misa incluso, moito de ir á misa. Estou perdendo todo. Estou perdendo todo porque me quitan todo. Quítanme toda a ilusión. Falleceu a miña nai o outro día, pois non me parecía sitio de ter a miña nai aquí celebrando unha misa. Se algún día arreglan a iglesia, se algún día arregla, teño unha misa a miña nai. E así estamos. Nas últimas festas patronais montaron unha carpa para poder celebrar a misa, unha situación que esperan non ter que repetir este ano. Esta semana soterraron unha muller que faleceu despois de que atropelaran nun paso de peóns da parroquia de Darbo, en Cangas. O sinistro evidencia a perigosidade deste triplo cruzamento con cambio de rasante e que comunica a parte alta Darbo coa concorrida praia de Liméns. A pericia dos condutores da zona evita moitos sinistros neste cruzamento e neste paso de peóns. Os usuarios falan da falta de visibilidade, da velocidade a que circulan moitos vehículos e de que na zona conflúen os que veñen da parte alta de Darbo, onde están os colexios cos que soben da zona de praias de Santa Marta e Liméns. Un sitio complicado porque se xunta a baixada a Liméns con esta que vai para Darbo e entón hai moitísimo tráfico. E, ademais, a velocidades é bastante importantes, entón, claro que é peligrosa. Vexo tamén buses escolares, buses de circulación. Claro, encima todos os buses que van para aí e demais, é complicada, sí. Ben do cambio do rasante, sénteme ben moi embalada na zona de Cangas, hacia Aldán, hacia Oio, e claro, atopaste aquí o paso peatóns que non é moi seguro. Non contas con el igual se non coñeces? Os coches creo que non. Os coches moitas veces non o miras, se ves de abaixo non o miras. Só un paso de peóns e un stop protexen este cruce co cambio de rasante que moitas persoas maiores teñen que empregar a cotío. Non se mira que son do maior, nós temos que ter máis cuidado. Pero tamén ten que estar as cousas ben para que non pase nada, non? Que todos podemos ter un mal día. Mira, eu non me enterei, despistados co móvil. Eu non me enterei de nada. Dixeronme por teléfonos. Atropelo non. Non, a verdade é que é raro que non houbera antes. A xente que circula por aquí no inverno coñece moi ben, non? Sí, sí. É perigosa porque se colle moita velocidade e confluyen, como che decía antes, tres carreteras que teñen tráfico todas. Está perigoso. Eu sempre que miro o tema este aquí, pois procuro que mirar que o coche pare antes de cruzar. Non cruzo, non me fío deste paso peatón, nin deste, nin outros que hai por aquí. Que farías? Igual é unha estrada que ten demasiado tráfico, non? Porque é moi potente. Sí, aquí, sobre todo na Carabanán, aquí pasa un montón de coches constantemente. A colocación de semáforos ou de bandas que reduzan a velocidade poderían ser unha solución, sobre todo en verán, porque no inverno case todos os que circulan coñecen ben a zona. Seguimos con máis asuntos, comezan a subir as temperaturas e coa chegada da primavera. Non é raro que nos atopemos cunha serpe, non só no campo, senón tamén, ás veces, nas zonas urbanas ou dentro das vivendas. Sen pretender ser alarmistas, todos sabemos que poden ser velenosas ou non, pero as que aparecen na nosa comunidade adoitan ser pequenas e non presentan risco. Aínda así, se atopamos unha, o máis importante é intentar manter a calma e afastarse delas.
Coa chegada da primavera e as temperaturas máis suaves non é raro que poidamos atoparnos cunha serpe. Sí, é unha intervención típica desta época todos os anos. Bueno, tampouco é que teñamos un volumen moi grande, temos unha zona moi urbana, e na zona rural a xente parece que, bueno, o que é da zona rural xa parece que está un pouco máis acostumado a eso, non? Sí que é habitual que aparezan, o máis problemático cando aparecen no interior das viviendas, que pode ser algún caso puntual. Espertan medo e receo, pero semella que as serpes galegas non son tan perigosas como as pintan. Velenosas ou non, ante a dúbida, o máis importante é contactar cos servizos de emerxencia. Todos sabemos que as serpes poden ser venenosas ou non, ante a dúda, se non somos un experto do tema, é mellor manter a distancia e avisar a 112. Se non se senten ameazadas non adoitan ser perigosas, así que o máis importante é manter distancia e calma. Sempre algo importante, se o encontramos dentro dunha vivenda, dentro dunha bodega, pechar a porta e as fiestras e dar o aviso para que os servizos cos EPIs adecuados poidan collela e manter a calma, que non teñen, se non se sinten ameazadas, polo xeral non suelen ser perigosas. As serpes non pican, teñen dentes e morden, pero a posibilidade de sufrir unha mordedura é pouco probable. Con todo, un consello se nos vemos afectados. Se temos a posibilidade de collela, atrapala ou de sacarse unha fotografía, sería o adecuado para ir a un centro médico con esa información, que verifiquen se realmente simplemente unha mordedura, como pode ser de calquer outro animal, ou se é unha serpente venenosa, pois tratar co antídoto correspondente. A maioría non son perigosas, pero é importante en caso de enfrontarnos a unha serpe é tentar afastarse dela e, sobre todo, mantela calma. Na Televisión de Galicia seguimos coa divulgación de todo relacionado coa histórica eclipse total do vindeiro mes de agosto. Esta mañá acompañamos unha agrupación astronómica para lembrar que temos outros xeitos de observalo máis alá dos lentes especiais. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. Hoxe temos no país un tempo típico de primavera, máis típico imposible, variable, húmido e con chubascos intermitentes. De feito, imos comprobalo en directo en diferentes puntos do territorio coas cámaras da web G24.gal. E comezamos polo norte, en Ortigueira. Malia os ceos anubrados de cando en vez, sae unha raiola de sol que colabora neses 22 graus dos que gozan agora mesmo. Imos dunha punta a outra, ata Baiona. O tempo é moito máis inestable aquí. Agora están a 17 graus, dos 19 de máxima que van a alcanzar. En Verín non está moito mellor a cousa. 15 graus agora mesmo na comarca de Monterrei. Na Coruña en Troques, nestes momentos, loce o sol, ceos limpos e 23 graus. Perfecto para un paseo polo Orzán. E rematamos na fin do camiño e tamén na fin do mundo. No Cabo Fisterra non chove nestes momentos, pero sí que o estivo facendo durante toda a mañá e continúan con eses chubascos intermitentes. Aquí xa alcanzaron a súa temperatura máxima doxe, 15 graus. Galicia prepárase para a eclipse total de sol do 12 de agosto, unha cita astronómica histórica que non volverá a repetirse ata dentro de máis de 150 anos. Coincidindo co Día da Ciencia na Rúa, a agrupación astronómica IO da Coruña dá consellos sobre como observar este fenómeno con seguridade. Óscar Blanco leva 20 anos observando e fotografando eclipses. A primeira vez foi na Capadocia, en Turquía, no ano 2006. Desde entón, capturou coa súa cámara 9 eclipses totais en países como China, Australia ou Estados Unidos. A súa recomendación é gozar da experiencia sen estar pendente dunha pantalla. Eu animo a xente que non faga fotografía normalmente, que o disfrute, que non este pendente dunha cámara. Chegado o momento de facer unha foto, pois se quere facer, incluso con un móvil se podería facer, pero non perdería tampouco tempo en estar vendo a eclipse a través dunha pantalla, senón deixar de forma automática, tomando fotos continuamente, no momento da totalidade sobre todo, que é o máis bonito, o máis interesante. A eclipse pode observarse de xeito directo e sen protección só na fase de ocultación total, cando a lúa bloquea completamente a cara brillante do sol. Fora dese momento, é preciso empregar un filtro solar homologado ou observalo de maneira indirecta. Un xeito sinxelo de observación é este, unha caixa de cartón e aplicando o principio da cámara escura. Un pequeno burato feito cun alfinete permite o paso da luz, que se proxecta invertida na superficie oposta. É un sistema totalmente indirecto, é como funcionan as cámaras de fotografía de toda a vida.
basicamente. É importante que despois teñamos certa oscuridade, que a fiestra que abrimos por un lateral pois non sexa moi grande, porque senón meteríamos demasiada luz, non? Hai que explicar que durante a totalidade, na zona de totalidade, a eclipse se pode ver sen filtro e sen ningún tipo de protección, pero só no ratiño, ese minuto escaso, onde podemos ver o sol totalmente tapado por a lúa. No Día da Ciencia na Rúa, que organiza desde hai 30 anos o Concello da Coruña, a agrupación astronómica IO ten este posto na Casa das Ciencias para facer divulgación sobre este evento astronómico excepcional. O 12 de agosto será unha ocasión histórica. Ata o ano 2180 non se volverá a ver un eclipse total de sol en Galicia. Ainda é cedo, pero lembren que a Televisión de Galicia, que xa estamos traballando nunha ampla cobertura especial para esa data da eclipse, o 12 de agosto. Ben, máis historias. Unha empresa de Boiro produce o primeiro aceite con olivas colleitadas nun terreo deste municipio que hai 6 anos estaba abandonado. O obxectivo é conseguir poñer no mercado un aceite de calidade con variedades autóctonas daqui, de Galicia. Este terreo de Runs en Boiro, onde hoxe medran 240 oliveiras, estaba abandonado hai só 6 anos. Gonzalo, bateiro de profesión, quixo revitalizar a herdanza familiar, asesorouse e apostou polo aceite. Nun ano estaba ampliando a explotación cun predio na Baña, aínda con máis oliveiras que nesta época do ano están florecendo. Sí, aquí temos 200 autóctonas brava e mansa e 40 arbequina. En a Baña temos 400 autóctonas e 300 e pico tamén de variedades foráneas, porque tamén favorece moito a polinización. A parte temos un xardín de variedades con 83 plantas e 27 variedades distintas para ver cales se van dando mellor nestas latitudes. As oliveiras empezan a producir aos 4 anos e ata os 10 ou 12 non acadan a plenitude. Por iso, esta primeira colleita que saiu ao mercado en xaneiro só deu 190 litros de aceite, cunha mistura de aceitunas das variedades galegas Brava e Mansa e máis da Alberquina e Picual. Aínda non recollen dabondo para cumprir o seu obxectivo de elaborar un aceite só con variedades autóctonas. Nos apostamos pola calidade, facemos unha recollida en verde, temperá, que quere decir que a aceituna vai bastante verde para almazara, co cal dá moi pouco rendemento, fan falta algo menos 10 kilos de aceituna para cada kilo de aceite, pero as calidades organolépticas, polifenoles, antioxidantes e todos os beneficios para a saúde son extraordinarios. Ese é o noso obxectivo, sacar un aceite de máxima calidad, diferenciarnos en calidad, en variedades e na influencia atlántica. O aceite elaboraron nunha almazara da Arnoia e está á venda en tendas gourmet da comarca da Barbanza. Unha das festas gastronómicas máis esperadas da área metropolitana de Vigo está en marcha. A histórica festa do choco de Redondela leva case 4 décadas ensaltando este produto e esta fin de semana esperan romper récords de asistencia. Como lles vai, Xoel? Pois van precisamente, Alberto, por ese camiño e iso que o tempo, como estamos dicindo, non está acompañando precisamente, pero baixo esta carpa, como poden ver desta hora, son centos os asistentes que están gozando xa deste produto en diversas preparacións e tamén son moitos os que están facendo ringleira para poder conseguir un deses pratos. Imos falar agora en directo con unha destas asistentes, precisamente, ela é María, moi boa tarde e bo proveito. Hola, Laura. Laura, perdón, contanos, que é o que estades degustando? Pues mira, estamos comiendo croquetas de choco, chocos en su tinta con arroz, empanada de millo y chocos a la plancha. Non sei se é a primeira vez que vides a esta cita gastronómica ou se xa viñestes noutras ocasións. No, es la primera vez, la verdad. Sí. E con quen viñeche? Contanos. Pues vine con mi marido y mis 2 hijos. Imos preguntar por aquí tamén a Alejandro, a ver se digo ben o nombre. Contanos, Alejandro, que é o que máis te gustou a ti? Las croquetas. Difícil escoller, entendo, non? Sí. Bueno, pois deixámonos degustar, moitísimas grazas e bo proveito. Como dicimos, edición número 39 desta cita gastronómica aquí en Redondelada, que se pode gozar, como estamos vendo, dos chocos en diferentes elaboracións. E ademais da boa gastronomía, haberá tamén tempo para a boa música. Xa durante a mañá houbo bandas de gaita e durante a noite será a quenda da Orquestra do Combo Dominicano. Os ingredientes perfectos, en definitiva, para consolidar esta cita gastronómica como unha das grandes referentes na nosa comunidade, unha festa que ademais está declarada como de interese turístico de Galicia. Pois que a disfruten, Xoel.
E os mellores exemplares de cabalo autóctona e nacional poden verse esta fin de semana en Equigal. O Salón Internacional do Cabalo reúne en Lugo a criadores e tamén afeccionados do mundo ecuestre. O máis destacado do salón son os seus concursos morfolóxicos de razas, os de doma ou as probas de salto de obstáculos. Un escaparate da nosa tradición equina e a competición deportiva de alto nivel. Imos convidalos agora a coñecer a historia baixo mar visitando un dos pecios que agocha a ría da Arousa. O Aries é un barco marroquí que afundiu no ano 1977 e que dende entón vive nas nosas augas convertido nun auténtico arrecife artificial. Observalo é posible grazas ao turismo de mergullo que dende o porto de Vilagarcía da Arousa nos ofrece unha experiencia única. Iso sí, só apta para os mergulladores. Temos varias maneiras de visitar os pecios. Facémolos un cada día, pois a mellor organizamos vir solo ao Aries, solo ao Alejandro ou solo ao Santa Isabel, e despois facemos unha saída que chamamos a Ruta dos Pecios. Entonces, no mesmo día visitamos dous deles. Estamos nas inmediacións onde se encontra o pecio Aries. É un mercante duns 50 metros de eslora, que viña a traer pedra desde Marruecos hasta a Pobra do Caramiñal. A súa ruta, como todos os mercantes que entran na ría, sería pasar entre Gidoiros e a Illa de Rúa, que é o canal de navegación. O barco, por outras circunstancias, métese entre Rúa e as Lobeiras, e aí golpean as lobeiras pequenas, que son esas pedras que temos aí á popa, que o problema desas pedras é que cando sube a marea tapa